A veces hai que elexir entre a calidade e a abundancia. Preferimos adiantar a cosecha que sexa menos abundante e non empregar químicos. Xa levan máis dunha semana coa mata cortada para que madure a patata debaixo da terra. Ben, queridos irmáns da horta, benvidos a un novo vídeo. Hoxe imos a recoller, imos a colleitar as patacas Red Pontiac. A Red Pontiac é unha maravilla, pero é moi sensible ao mildiu e ao escarabello. Por eso decidimos adiantar a cosecha 15 días. Adiantando a cosecha, conseguimos non ter que sulfatar nin botar insecticidas. Inda que temos un pouco menos de produción, temos un produto moito máis sano. Como vedes aquí, a mata foi cortada fai unha semana para que a pel estuvera xa madura. E cando a cosechemos non se nos pelen as patatas. Temos unha cosecha moi bonita, con patacas de moi bo tamaño, a pesar de que se esperáramos 15 días serían moito máis grandes. E antes de rematar, como sempre, os pido que lle dades a like, que lle dades a me gusta, que se os gusta o contido compartades e ademais que os suscribades a miña canle de YouTube Agromíguez. Así que, irmáns, amigos, moitas gracias por aguantarme e ata un novo vídeo.